Despois dun sábado de paraugas, o domingo despertamos mirando o ceo e sen ter moi claro onde se colocarían os maios. Non sería ata que chegaron á Praza Maior os primeiros, cando o Concello comunicaba oficialmente que se trasladaban á Rúa do Paseo as carpas ubicadas na Praza Maior e Santa Eufemia. Os maios non luciron tanto, pero aínda así, grazas ao traballo de todas e todos estes artistas, a festa volveu xuntar a centos de persoas. O modelo de Maio en Xebre foi un pouco, quixemos inspirarnos un pouco, antiguamente, bueno, non tan antiguamente, en algún maio a xente salía por un buratiño para cantar, nós quixemos facelo aberto. É un maio para que a xente poda ver como se construye o maio por dentro, como está feito, como está cosido. Quixemos facer aí o fondo de base dun bosque galego, con sobreira, castaño, bueno, ten un poquinho de todo, non? E, bueno, é transparente, un pouco a gracia que ten este maio en concreto. Bueno, pois nós sempre intentamos quedar ou sempre leiximos algo do Concello de Ourense ou das contornas, un peto de ánimas, un cruceiro, e este ano decidimos quedar no corazón de Ourense, na Praza do Ferro. Pois mira, xusto, nós xa sabedes que somos unha asociación que nos dedicamos por e para o Entroido, pero a Festa dos Maios levan dende 10 anos sendo un icónico noso. E dende o día que rematou o Entroido, empezamos a facer o maio. É dicir, hoxe faría 62 días, creo. E, como sempre, tradición, crítica social e mensaxes reivindicativos. Pois falo que a Marcha Mundial das Mulleres este ano cumplimos 25 anos da nosa existencia. Celebrámolo co ano 2025. Lotamos por un mundo diferente, un mundo morado, un mundo feminista, sempre na loita. Da Agrupación Cultural Ouriense normalmente facemos o enxebre dos adultos e as crianzas fan o seu tamén, pero este ano, como é o ano Castelao, decidimos participar con un maio máis e fixemos un artístico co autorretrato, caricatura que se fixo Castelao a se mesmo e sobre todo para ter a excusa para facer unhas coplas tamén monográficas ao redor de Castelao, non? Que ben o merece, vale? E no resto, bueno, as coplas como sempre de moita crítica de actualidade, de valoración da situación da sociedade de Ourense, de Galiza, do Estado e do mundo. E nada, a cantalas e a disfrutar o Día dos Maios. Chega un novo ano, o maio migrante, achegando a Ourense soños de liberdade, sen oportunidades, ter unha vivenda é inalcanzable, sentimos rechazo. Pedimos a Ourense volver á irmandade, libres de violencia, vivir a nosa vida con seguridade. A tradición ten asegurado unha longa vida porque as novas xeracións xa fixeron súa. As coplas que temos este ano. Agora só nos queda agardar ata o vindeiro ano. Que a primavera xa está a chegar, xa se pode ir vendo, xa está a secar queixas, todas florecendo, todas